María! Ai, María! Baixa un pouco o ritmo, muller. Desde que che puxeron a cadeira nova, parece que che trasplantaron mesmamente a de Paquillo Fernández. E vos que facedes aí? Que estades a coller cogomelos. É que vos dan cartos, por iso. É unha afección. Se é unha afección, non tedes outra cousa en que invertirvos, claro. Ti non es chemi toda furtiva. Xa me parecías. E ti andas aos fungos, que non fuches capaz de sacar nin a eso. Mira que non gastou cartos túa nai en pasantías para que foras capaz de sacar a eso. Madriña querida, o de berberecho que roubou esa muller pa sacarte adiante. Pero mira, é moi perigoso, Eu tiña unha prima, miña prima Rudesinda, que era moi devota da Virxe do Puño, xa me entendes? Ela dicía, eu o que poida coller no campo non o collo no Mercadona. E claro, un día saiu ao campo cun cesto de bimbio. E puxos a coller cogomelos a tutiplén. Fixo empanada, fixo croquetas, fixo sopa, fixo de todas as comidas que antes hai. E ao final non puido comer de nada porque colleu unha intoxicación terrible. Foise a vida polo mesmo ollo do ano. Foi unha cousa terrible. Así que tede moito cuidado porque a manita faloides é moi traizoeira, Ala, pois nada, deixo vos que como pare moito tempo agarrotome toda. Veña, ta loguiño.